fas 5:20 e xa estou estresada, isto non pode ser, Isto de chegar aquí, estar sin comer, sesión vermú, que si festa do neno, que si o combo, que si non sei que. Ti debes ser Carmen, a traballadora daqui para montar, non? Eu son Carmen, e ti? Eu son Monse, así me gusta as mulleres ao poder porque somos as que traballamos e as que levantamos o país. Bueno, eu formo parte do equipo de montaje do combo, son a única muller. E que tal? Como se monta isto? A ver, porque eu nunca estuve aquí pendiente desto. Bueno, a ver, nós primeiro buscamos a situación ideal, mirando un pouco como é o campo, cada campo é distinto, o desnivel do terreno. Bueno, aquí tedes un campo estupendo, Sí, a verdad que sí. Aquí asfalto, temos unha estrada. A verdad que sí. Eu son daqui de toda a vida, a comisión somos 12, levamos traballando desde dicembro, e, bueno, intentamos que todo nos saia ben. Levamos moito tempo montar isto. Lévanos sobre 3 horas. Bueno, xa sofistes un pequeno estrés aí por Sí, problemas de tal. porque hai que adaptarse ao espacio. O combo é unha orquesta que tira da xente, daquela pasámonos un pouquiño neso. Senón que nos gusta, pero tamén un pouquiño no que nos tira da xente para traballar, para poder seguir facendo festas. Conseguirémolo, porque as mulleres conseguimos todo si ou si. Mira, e faremos un festón. Home, claro, e ali temos para celebrarlo sin problema, así caíamos redondas. Moi ben. Aquí hai que cargar máis de bases. Estamos un pouco nerviosillos porque queremos facer as cousas ben e que todo o mundo quede contento. Hoxe é un día especial porque ven unha orquesta boa que arrastra moita xente. O combo pode salir uns 10.000 euros o que nos costa hoxe aquí. Son como xa da familia. 4 ou 5 anos xa seguidos vindo aquí. Gustaríanos ao mellor poder chegar aos 10.000 euros. Hai que sudalo moito, temos que correr moito, botar moitas gotas de sudor. Eso seguro. Isto vai estar a reventar. Porque xa outros anos que está vindo o combo aquí está a reventar. Sí, merece a pena, porque aunque quedamos moi cansados e temos moitos quebraderos de cabeza, é unha aventura, por así dicirlo, e creo que vamos a salir desto, temos esperanzas en eso. Estamos emocionados todos, estamos un poquinho todos en tensión, pero bueno, podemos con este máis. Si, ti monta, despois de que montes eu máis ti festa.